profesora de Educación Digital e Música do Colegio CPI Plurilingüe Virxe da Cela de Monfero. Hola, Verónica, que tal te atopas hoxe? Hoxe me atopo un pouco cansada, final de curso, moitas cosas e proxectos polo medio, pero bueno, encantada de facer esta entrevista contigo, Marcos, que xa sei que eres un experto nos medios de comunicación radiofónicos. Bueno, non será para tanto, non? De que comarca és? A ver, eu nacín en Betanzos, está moi perto de aquí, é un concello, e me criei en Betanzos, estudiei fora e regresei a vivir a Betanzos. Entón, o meu contacto co mundo rural é a través do voso colexio. E como comezaches a tocar algún tipo de instrumento? Algún tipo de instrumento? O primeiro que empezaches a tocar? Bueno, pois o primeiro instrumento que empecé a tocar era un xilófono que solamente tiña 7 teclas, do, re, mi, fa, sol, así, do, non sei se chegaba a ter 8 ou tiña 7, que se tocaba con un paliño, atopeino recentemente na casa dos meus pais, está oxidado, pero ese foi o meu primeiro instrumento musical que recordo. E cando comezaches a tocar instrumentos de Galicia, como as pandeiretas ou a gaita? Bueno, pois o meu comenzo coa música tradicional galega chegou moi tarde. Desde logo eu, cando era pequena, pois estudiei música no conservatorio, estiven tamén nunha rondalla de música en Betanzos, tocando a guitarra, unha rondalla de pulso e púa. Unha vez que xa estaba dando clases, xa era profesora aquí no Xestal, pensei que nos temarios daquela época, pois sí, se incluía algo sobre a música galega, pero non era moito. E eu pensei en empezar a tocar máis por ese palo, porque vin que era unha temática que interesaba moito ao alumnado e sobre todo que eles non tiñan coñecementos. Desde logo está claro que se perdeu a cadea de transmisión. A mí os meus pais non me ensiñaron a tocar a pandeireta, nin a cantar cánticas tradicionais, nin os meus avós, e aprendín nunha escola de folclore en Betanzos. Pois iba os sábados pola mañán, iba a clases de pandeireta, de canto, e ali comecei. E tiven a sorte de ter unha mestra moi interesante, Belén Mato, porque ela foi das primeiras persoas que, xunto con Xacarandaina, empezaron a facer as recollidas da tradición oral ali na década dos anos 80. Recordas algún canto de faena ou de traballo que facían as mulleres cando iban á herba ou iban a algún traballo que tiñan que congregarse todo o mundo para axudar, por exemplo, a recoller as patacas e despois cantaban e tocaban a pandeireta? A ver, eu non recordo de vivir ese tipo de experiencias, porque eu me criei nun pueblo, nunha cidade, non había traballo comunitario vinculado co mundo do campo, pero se me estás falando de traballos colectivos, si é certo que me chamou moito a atención facendo cursos de música tradicional, por exemplo, os cantos das panadeiras, que iban facendo ritmos coas mans a medida que collían a masa de pan, amasaban, estaban moitas horas amasando, ou incluso había moitos cantos que tamén estaban vinculados a bater a manteiga. Entonces me parecía curioso que, claro, é certo que cando a xente se reúne e está facendo un traballo, e son moitas horas de traballo, é moito máis fácil se fai cantando. Sí, penso que do de facer a manteiga creo que había unha canción diso. Sí, hai moitas. Incluso falou deste tema, fai pouco visitou o noso centro, non sei se te lembras, Richie Casas, e trouxo un pequeno aparatiño que preguntouvos que era ese aparatiño. Ao principio non sabíades que era, e finalmente descubrimos que era un aparato que era para facer a manteiga. Sí, unha réplica. Unha réplica. Cal foi a túa primeira canción así que recordas cantar? Pois creo que a primeira que me ensinaron a min na escola de folclore é unha das primeiras que eu suelo ensinar aquí no cole, porque é simpática, é moi fácil de aprender, a letra é moi fácil e o ritmo da pandeireta é facilísimo, é simplemente como manter o ritmo. E é esa que di así: Carmen, Carmiña, Carmela, non bailelo agarrado, xa o predicou o cura que era moito pecado.
como comezaches a difundir os teus coñecementos sobre a música folclórica dende que adquiriches os coñecementos necesarios? Pois directamente levei na aula. A medida que eu iba aprendendo nas miñas clases, xa viña ao cole e replicaba, non tiña que pasar ni unha semana, xa estaba eu facendo eso. Si é certo que fai moitos anos, a mellor fai entre 10-15 anos, había grupos moi motivados co tema das pandeiretas. Lembro unha etapa moi bonita que aínda tiña aula de música compartida con primaria, no edificio de primaria, quedaba a porta aberta, e o alumnado de primaria asomaba a cabeza encantado de escoitar as pandeiretas, e había un grupiño de alumnos e alumnas da ESO que viñan os recreos a aprender a tocar a pandeireta. E metíanse tamén algúns alumnos de primaria, anda teño algún vídeo grabado, foi moi bonita esa etapa. Logo decaeu o interés pola música tradicional, si ben é certo, posteriormente nos encontramos coa época da pandemia na que tivemos que restringir a utilización de instrumentos manipulables, entón eso xa o retiramos de circulación, e bueno, volveuse outra vez a recuperar. E si é certo que todos os anos, desde que se empezou a facer o Festival dos Mallos, é algo que a xente demanda, o alumnado demanda, e este ano máis que nunca, coas letras galegas dedicadas á tradición oral e ás pandereiteiras, vamos, foi o ano ideal para aprender. E sobre todo tendo moita materia prima, que na vosa clase, Marcos, en terceiro da ESO, hai un colectivo grande de alumnado que pertence a unha asociación musical e xa teñen coñecementos previos. Non obstante, teño que darlles os parabéns a todos os demais que non estabades nun grupo tradicional, que casi empezache desde cero este ano coas pandeiretas e que xa estades ao nivel do resto do grupo. Recordas algunha canción de canto de oficio? Había unha canción sobre o arrieiro. Non me lembro, porque hai moitas delas que se non as repasas, pois vas esquecendo, pero si era de sobre o cantar do arrieiro. É un cantar moi baixiño. Non me acordo moi ben. Si recordo, por exemplo, de cantos de costureiras, por exemplo, que as costureiras ían polas aldeas de casa en casa e moitas veces quedaban algúns días a dormir nas casas para remendar toda a roupa. Antes non se compraba roupa e había que remendar a roupa vella. Había unha canción: costureiriña bonita, dame unha agulla de plata para sacar esta espiña deste amor que me mata. Pareceu moi interesante o que dixeches, bueno, que remendaban, por exemplo, os pantalóns, que non había moita roupa fai poucos anos, e que agora pois levanse os pantalóns desgastados e con moitos furados. O que pasa que hoxe se fai por moda e antes facíase por necesidade. Antes se aproveitaba absolutamente todo. E agora que estamos traballando tanto a reciclaxe, as 3 R's, unha das principales cousas que deberíamos de facer sería consumir menos e reutilizar máis, pero bueno, son outros tempos, tamén hai que vivir nos tempos que nos toca vivir. Recordas algunha canción que falara de mozas solteiras, namoramentos ou rondas de mozas? Todas, moitas delas van sobre ese tema. Ten en conta que era o repertorio, moitas veces se facían as foliadas, moitas das cantigas eran improvisadas, sempre se falaban de algúns temas. Por exemplo, o tema das mozas solteiras é un tema que en Galicia había moitas mulleres que por circunstancias foron nais solteiras e ademais estaba moi mal visto polo resto da sociedade, entonces era un tema moi frecuente. Agora chamamos familias monoparentais e está como moi de moda ter un fillo pola túa conta, pero noutras épocas era moi duro. Recordas algunha canción religiosa? Porque creo que pois isto sí que se cantaban máis, sobre todo nas misas, non? Ou así. Bueno, a ver, eu religiosa da aprendizaxe, si é certo que cando era pequena iba a misa e ao catecismo, lembro moitas cancións religiosas, pero moitas delas son en castelán, porque a homilía e todo eso se facía en castelán. Pero hai moitas cancións religiosas, sobre todo sei que na zona rural e por repertorio que escoitei, moitas delas vinculadas a lugares religiosos. Por exemplo, aquí tedes o noso centro chamase Virxe da Cela e hai unha capela, non? Ou un santuario da Virxe da Cela. Sonache de algo, verdad? Pois aquí, incluso nunha ocasión recordo ter aprendido unha canción que atopei nun disco e era algo así de ímonos de aquí a Cela, ímonos de aquí a Cela, miña cariña de rosa, ímonos de aquí a Cela, que esta terra non é nosa. Para que vexas que moitas veces falan de topónimos e de lugares,
moitas veces vinculados a espazos relixiosos. Quería che preguntar en que consisten as alboradas e as foliadas. Marcos está tocando timbre. Creo que vai a quedar unha segunda parte do documental por gravar. Moitas gracias por facer este intento e espero que o teu axudante de cámara e de son poda botar unha man para sacarlle partido a esta entrevista. No recreo, si queres, podemos volver a gravar a parte 2. Vale, despois do xantar, vémonos. Encantado de entrevistarte. Eu tamén. Venga, gracias.